Señorín 2026 es una auténtica fiesta. Pois un ano máis estamos aquí en Señorín celebrando as festas do Carmen 2026. Estamos algo máis contentos porque o ano pasado por estas fechas estaba chovendo, pero bueno, este ano a Santiña deu-nos unha boa axuda, como veis un ambientazo total. Temos na segunda xuntanza de amigos e veciños de Señorín 655 personas, un ambiente espectacular, veciños e amigos de Señorín van disfrutar dunha velada moi boa. Hoxe como primeiro día, pero mañá seguiremos coa festa rachada, disfrutando da final de España e Argentina, e pois a noite cerraremos con gran festa ca orquesta principal. Agradecer desde aquí a patrocinadoras, aos veciños e amigos, desde a Comisión de Festas, darlle un saludo a todos.